Moi boas! Hoxe estou aquí porque quixera falarvos deste libro que é o Evanxeo das Rocas. Na versión original en francés, L'Evangile de Quenouille. Eu non son unha experta pronunciadora en francés, vale? Pero sí que leo. Este é un libro que se escribiu no século XV e que se sabe que se publicou concretamente en Bruxas en 1480. Sen embargo, o libro está escrito en Languedoc con palabras picardas polo medio, polo que se intúe que os autor ou autores debían ser do norte de Francia. Non se coñecen os autores, aínda que se apuntan algúns nomes, entre eles, por exemplo, Jean d'Arras, que é o escritor de Melusina ou A verdadeira historia dos Lusignan, non? Unha bella coñecida desta canle. O texto do século XV foi editado despois no século XX por Jacques Lacarrière, que naceu en 1925 e faleceu en 2005, novelista, ensaísta, Gran Premio de Literatura da Academia Francesa polo conxunto da súa obra, coñecido polos seus escritos sobre viaxe e moi influído pola civilización grega. Un humanista que cando se atopou diante dos evanxeos das rocas sentiu unha profunda fascinación porque atopou dentro deste texto glosas e refráns que el tiña escoitado a súa nai cando era pequeno. Jacques Lacarrière conta, de feito, que nos evanxeos das rocas hai un momento no que se fai unha referencia ás pegas como mensaxeiras, non? Como mensaxeiras de cousas boas e de cousas malas, pero el recordaba que de pequeno, cada vez que viaxaban e unha pega se cruzaba no camiño e despois acontecía algo, súa nai sempre dicía: vedes, a pega foi quen non lo dixo, se la pique la di. En Francia as pegas non teñen unha mala connotación, de feito hai uns caramelos que se chaman la pique chante ou la pique... Bueno, entre la vache qui rit e la pique chante eu lío un pouco. E de feito eu tampouco teño escoitado de boca de miña avoa que trouxeran noticias malas. De feito normalmente traen cartas e as cartas avisan que hai carta, segundo ela, e as cartas poden traer cousa boa ou cousa mala. Normalmente eran cousas boas, así que non hai que ter moito terror ás pegas, como lle ten moita xente, e total, eu sempre digo que sería un pouco matar ao mensaxeiro. A pobre da pega non ten culpa, non da mensaxe, se creemos nestas cousas. Xa me fun polas ramas e non vos expliquei que son os evanxeos das rocas. É un só libro, pero hai que chamalo así, os evanxeos das rocas, porque se trata dun compendio de sabiduría dunhas mulleres fiandeiras, vale? Son 6 mulleres sabias e fiandeiras que durante 6 noites consecutivas se reúnen a fiar e invitan as súas veciñas e conveciñas a escoitar aquele saber que tenen que partillar, que creen que é necesario que se partille. Como ese saber foi pasando de boca en boca e de boca en boca de mulleres, de nais a fillas, dende o principio dos tempos, chega un momento no que elas consideran necesario que este saber se poña por escrito e que se faga nese momento, porque é un momento no que se están a escribir moitísimos tratados en contra do xénero feminino, e así se di nas primeiras páxinas. Así que pídenlle a un veciño que é escribán, que moitas veces vai tomar algo á casa dunha delas, non? Para que vexades como era a vida cotidiana no século XV, que ás veces pensamos que os xéneros estaban totalmente separados e non se podían facer certas cousas. Pois non, tiñan unha vida bastante parecida á nosa, en certa maneira. Bueno, elas pídenlle, por favor, que el vaya a estas sesións e que poña por escrito este saber.
E así é como se explica, non? A existencia de que este saber este posto por escrito. Unha cousa curiosa é que xa vedes, é un libro en defensa do saber das mulleres, en teoría, pero ao principio dice: estes son os evanxeos das rocas, e as evanxelistas van a ser 6, porque os evanxelistas son 4 homes, pero pola palabra de cada home necesítanse 3 mulleres, non? Como a palabra dunha muller non basta, necesitamos 3 para facer completa o que é a palabra dun home, non? Así que non son 4 evanxelistas, son 6 evanxelistas, que teñen ademais uns nomes bastante rocambolescos e picantes, con segundas intencións. Así que poderíamos decir que este libro está escrito con certa sorna ou certa ironía, pero hai algunhas cousas diseminadas no texto e sobre todo a parte final que nos poden levar a unha reflexión bastante interesante tendo en conta o contexto. Foi algo que me sorprendeu tamén bastante, porque eu ao estar lendo iba pensando, efectivamente, cando cheguei á conclusión final, coincidía totalmente co autor. Entón, eu volo contar, vamos desgranalo un pouco, se chegastedes hasta aquí e non vos perdistedes, imos a desentrañar un pouco, non? O enigma desta sabiduría, deste compendio dos evanxeos das rocas, e vos diredesmo ao final se estades de acordo ou non, tendo en conta o contexto. Recordo vos, século XV, publicación en 1480, pleno en funcionamento dos tribunais inquisitoriais, persecucións de herexes e persecucións, por suposto, de herexías, sabedes que dentro do século XIII ata o século XVII, sendo os momentos máis fortes a partir do século XV, pero dentro do século XIII podemos ver como nos textos, podemos ver tamén as actas judiciais, como vai en aumento, non, esta persecución daquel que non segue o dogma correcto ou que pois serve a forzas que non son a única e verdadeira, non? Que sería Deus. Ese é o contexto, aí se que poñer nese contexto. Claro, aí se que poñer tamén no contexto un pouco. Eu creo que isto pertence tamén un pouquiño ao mellor a Querela das Damas, por esa referencia a neste tempo vemos necesario poñer o noso saber por escrito, porque hai moitísimas persoas escribindo en contra do noso propio xénero. E, de feito, hai unha defensa do xénero feminino tamén interesante, que me recorda un pouco a algo que di Cristina de Pizan, que é que a muller foi feita dunha materia máis nobre co home. Elas, no Evanxelio das Rocas, non entran en profundidade neste argumento, só o pincelan, só se menciona así por encima, pero si, por exemplo, Cristina de Pizan sí que o desenvolve, non? Entón, a idea sería de que a materia máis nobre da creación é o home. E que desa materia tan nobre creada por Deus, a máis nobre de todas, creouse a muller. Polo tanto, a muller sería aínda máis nobre e sería aínda mellor. Eso na idea de Cristina de Pizan. Na idea do Evanxeo das Rocas, o que temos é unha idea de que home e muller son creados da mesma maneira, son creados iguais, non? E outra idea que xa no século XIII, no Romance da Rosa, vemos moi claramente, porque se di que aquelo que nos fai desiguais son as leis e non a natureza. O sea, que esta idea de igualdade dos xéneros está presente neste momento, está por escrito, materia firme en tinta. O que quere decir que entre a poboación pois tamén circulaba esta idea, digo eu, quere decir que probablemente, porque normalmente tendemos a pensar que todo o que está por escrito só pertence a unha élite culta e tal, pero hai que recordar que esa élite culta, cando pon cousas por escrito, está a representar tamén
a idiosincrasia do momento e probablemente a recoller pois as ideas globais, non, que están no ambiente. Non especifico moito máis. Entón, deixademe ir ao momento exacto que vos quería do que vos estou a falar. Vedes, aquí onde o di. Les hommes du temps présent, os homes do tempo presente, non paran de escribir e facer libretos difamatorios e libros contagiosos contra o honor do noso sexo. Toutefois, tendo en conta que nós estamos fabricadas polo mesmo obrador, é dicir, fomos creadas polo mesmo creador e eles están nos a difamar, non? Descendemos un do outro do mesmo. E nós, e isto faime dicir ademais que as mulleres vimos e descendemos da máis alta e máis noble linaxe, porque somos feitas da máis pura materia, da materia máis pura e clarificada ca eles. É dicir, estamos nesta idea que xa vos comentei, que tamén recollía Cristina de Pizan, de que a muller está feita dunha materia moito máis nobre, porque se a materia purificada clarificada dá como resultado ao ser humano, pois hai outro ser humano extraído, non? Desa materia, non? Sería como a purificación da materia xa pura, algo así, digámoslo. Entón, é un argumento que me fai bastante gracia e que se utilizou bastante, non, para defender ao xénero femenino. Sen embargo, cando entramos en materia, que é esta sabiduría que nos van a expoñer estas mulleres fiandeiras, veremos que é un compendio de supersticións mesturadas con certa ironía que incluso ás veces roza o disparate. E non se sabe moi ben se esa crenza, é difícil discernir se a crenza existía ou se é un invento do autor algunha vez, ou se é unha mestura de todo, se é unha exageración. Digamos que é como se estiveramos ante un sketch humorístico. Imaginade os sketches humorísticos de hoxe en día, que sabemos que estamos ante unha caricatura e sentímolos, sen embargo, moi reais, porque os clichés están moi ben establecidos, non? Pois algo así está no aire, está entre as liñas deste texto. E de feito empeza forte, porque se di que estes evanxeos que se van a poñeres por escritos, este coñecemento que se pon por escrito, descende directamente de Zoroastro e da súa muller Hermafrodita. Non entrei a analizar nin a investigar porque neste texto lle ascriben a Zoroastro estar casado con Hermafrodita, pero sí unha constante tamén nos textos sobre maxia e persecución da feiticería e de outro tipo de delitos vinculados, non, ás artes máxicas. Moitos textos van a dicir que Zoroastro foi o primeiro mago, non? Témolo, por exemplo, como se chama? En Le Champion de Dames, o campeón das damas, texto do que xa falei moitísimas veces tamén, do século XIII, donde aparece, por certo, a imaxe da primeira bruxa voando en escoba, da primeira señora voando en escoba, que naquel caso sería unha valdense, é dicir, unha cristiana valdense. Pois aí tamén se di, non? Que Zoroastro sería o primeiro mago. É unha idea que atopamos tempo despois tamén no Maleus Maleficarum, non recordo de Lancre tamén o di, pero bueno, é unha constante á hora de explicar como xorden todas estas desviacións
decir que a orixe destas artes está en Zoroastro. Imagino que ten algo que ver coa arte da astroloxía e invocacións e outra serie de cousas que pertencen a religión, as religións orientais, a maxia, a religión caldea, a egipcia e todo iso, que ao final acaban como resumíndose en Zoroastro. O culpable foi Zoroastro. Sabemos que é algo que ven aí do Oriente, dos magos, dos sacerdotes egipcios, da zona tamén oriental, Mesopotamia, persa, tal, non? Entón, a idea está aí. E claro, aí nadevos conta, non? Do século no que estamos. Este texto dis, pois, empeza forte, non? Que nos vai a meter aquí? Estamos ante un aquelarre, estamos ante unha reunión de seguidoras de Zoroastro e, por tanto, seguidoras doutro tipo de forzas naturais. Que nos vamos a atopar, non? E comeza a sesión, as sesións, non? Entonces, aquí sí podemos entrar en que hai bastantes ditos recopilados que chegaron aos nosos días, que non sei se exactamente foron creados, non? Neste momento por este autor e despois foron grandemente difundidos por Europa, porque este texto foi bastante difundido por toda Europa, ou sea que eses ditos estaban e realmente o autor o puxo aí ainda os difundiu máis, ou como é, pero xa vos digo, hai unha mestura de hipérbole e de ironía neste texto que fai que non poidamos tomar en serio todo o que se di e, sen embargo, sabemos que hai cousas que son verídicas porque chegaron a nós. Verídicas no sentido de que a crenza existiu e está aí aínda, vale? Verídicas nese sentido. Entendedme ben. Veremos tamén que estas 6 mulleres sabias teñen unhas vidas bastante entretidas. Algunhas dedicáronse ao oficio do amor, outras non tanto. Outras dedicáronse ao oficio do amor ao oficio do amor porque casaron moitas veces. Hai unha que casou ata 7 veces, non está disgustado do matrimonio e aínda na súa vellez casaría unha oitava, non? E é unha forte defensora da institución do matrimonio. Por iso vos digo que hai unha grande ironía, porque tenderíamos a pensar que unha persoa que se casa tantas veces, e ademais, por que enviudou tantas veces? Estas cousas hai que pensalas, non toma o matrimonio moi en serio, non? Sen embargo, na súa boca, ela di que é unha gran defensora do matrimonio que aínda se casaría outra vez. Estamos ante un texto irónico que ten... eu, mentras o lía... A ver, hai dúas maneiras de tomalo, vale? Podes tomalo como que se está a meter coas mulleres, que irónicamente este é outro texto difamatorio. Ou, por outro lado, hai unha certa tenrura na maneira en que se fala delas. Nunca hai un insulto, nunca se xulga a vida de... Non se xulga, só se di, bueno, esta señora casou moitas veces, e sabes que hai un ton irónico detrás. Non é algo directo, non é algo... Non sona a malicia, ou a min non me sona a malicia. E iso é interesante para cando chegamos á conclusión final. Esa era a sensación que eu iba tendo. Bueno, comezamos, non? Primeira xornada. Tampouco vos vou a facer unha descripción de todas as xornadas. Hai cousas moi interesantes. Por exemplo, empeza forte no terceiro capítulo da primeira xornada, o terceiro capítulo do primeiro evanxelio, non? Refírese ao home que bate na súa muller. O home que bate na súa muller
por calquera razón que sexa, non terá nunca nin por moito rezar ou por moito facer a gracia da Virxe, se el non obtén o perdón da súa muller. Bueno, vale, estamos no século XV, íbamos ben e torceuse un pouco a historia, vale? Pero fixadevos en que despois este tema do marido que bate na muller é un tema recorrente e donde sempre se di que el nunca vai ter a gracia da Virxe ou que sempre vai recibir castigo. Ou incluso un consello certamente forte, aquela muller que non quere que o seu marido lle bata deberá poñer as camisas do marido no altar en non sei que hora do día ou algo así, entonces el tornará o seu carácter moi doce e moi pacífico. Logo o problema estaba aí, e o problema falábase entre as mulleres. Aínda que estemos ante un texto caricaturesco, hai certos rasgos e certas temáticas que podemos tomar como problemática do momento que se está a reflexar. Volvo a decir, é como un sketch humorístico que sabemos que non é real, pero, sen embargo, fainos gracia precisamente por como reflexa a realidade. E aquí hai algo diso. E outra cousa interesante que hai é que quede constancia de que sempre estivo mal visto o home que exerce violencia no ámbito doméstico. Unha cousa que non se diferencia moito estes días unha cousa é o que é costume e pasa e é habitual, e outra cousa é que este ben visto ou que este mal visto, vale? Probablemente había moitísima violencia dentro das casas nesta época, que igual que hai agora, pero non quere decir que estivera ben visto, que fora permitido e que fora aplaudido. Vale? Entonces, eso é, ás veces é algo que falta cando se fan estudios deste tipo, non? Ou cando se fan xeralizacións, sempre tendemos a xeralizar no malo, non nos decatamos de que sí que hai voces e escritos que deixan patente que iso era algo contra o que loitar de mellor ou de peor maneira, vale? Tampouco vamos exagerar, non vamos decir que tiñan aquí, tribunales contra a violencia de género e iso, pero xa creo que me entendedes por onde vou. Entón, é un texto que me pareceu revelador nese sentido. Ou un texto que pode tirar algún mito abaixo sobre a violencia doméstica neste tempo. Bueno, por suposto, se unha rapaza quere saber cal vai ser o nome do seu marido, por exemplo, pois ela debe tender diante da porta da súa casa o primeiro fío que fiará o primeiro fío que ela fíe ese día ten que tendelo diante da porta da casa. Vale? A importancia do fío e do fiado. Por que? Pois non se dá moita máis explicación. E xa vos digo, despois destas dicas, o sea, sería, non vos expliquei a estructura, pero a señora sabia que lle toca impartir ese día a lección di isto, non di, pois a rapaza que quere saber o nome do seu futuro marido o ten que tender diante da porta da casa o primeiro fío que fíe ese día. E despois ven isto, glosa. E son apuntamentos que as que están presentes escoitando fan a esta dica. Normalmente son máis chistosos e máis exagerados, por iso vos digo que hai un ton moi irónico. Entón, digamos que poderíamos tomar a dica máis ou menos en serio e a glosa sempre vai a ser unha exageración. Ainda que hai dicas un pouco extrañas, a verdade é que hai que ir con moito cuidado neste libro.
non fixen apuntamentos de todo, vale? Pero vedes que teño por aquí, pois, etiquetiñas postas, e se queredes, pois, comentámolas un pouco. Por exemplo, unha cousa que marquei é esta, porque eu non sei se me soa algo. Eu sei que o tres pés, sabedes o que é o tres pés, non? Vale, os que vivistedes no rural sabédelo. Os que non, pois ao mellor non. A miña xeración xa non lle tocou saber o que é un tres pés. Pero o tres pés é un ferro de tres patas, normalmente triangular, vale? Que se coloca sobre o lume e derriba del ponse o pote. Ese é un tres pés. O tres pés é un elemento que eu diría, se non é sagrado no lar, ten moito de elemento que hai que respetar. Ou esa é a idea que a min me chegou escoitando falar cando era pequena. Vale, hai que ter un respeto ao tres pés. Entonces, a miña memoria non alcanza a saber exactamente por que teño eu esta sensación. Eu sei que oín falar do tres pés, hai un tres pés, dous tres pés por aí pola miña casa, por aí perdidos, da casa anterior da miña familia, donde había lareira e, por suposto, utilizábase o tres pés, non? Todos os elementos da lareira teñen un carácter de respetabilidade, pero imaginade o tres pés, que é triangular, ten tres patas e vai colocado derriba do lume. Home, elemento interesante dende logo é. Entón aquí di, se un deixa toda a noite un tronco ou un tres pés cun pé no aire, o enemigo, é dicir, o demo, restera a cheval aussi longtemps sur la maison. Quedará acabalgado sobre a casa moito tempo. Entonces di, Isorel la Temprière, que é unha das que está ali asistindo, que unha vez, non sei, fixo algo así súa avó contra o lume ou deixou un pé do tres pés no aire ou non sei que historia, e agora leva un demo amarelo en cada pé e non é capaz de quitalo. Vedes que a glosa sempre ten un ton humorístico. Interesante tamén porque aquí aparece unha mención a un demo azul e aquí aparecen os demos amarelos, que tamén sería digno de analizar, aunque non sei ata que profundidade podería eu chegar. Por exemplo, unha dica que chegou ata os nosos días é se che pitan as orellas ou che pican ou algo che pasa nas orellas, é que están a falar de ti. Bueno, aquí o que din é que cando che pican as orellas, e sabedio como verdade do evangelio, di a doutoresa, que se trata da dereita teredes boas novas e se trata da esquerda teredes malas novas. Vedes que este dereita e esquerda, eu o que teño entendido é que se che pita un oído, se é o dereito falan ben de ti, se é o esquerdo falan mal de ti. Bueno, pois, vedes que chegou ata o século XXI? De que maneira? Non o sei. Cales son as vías polas que chega a nós? Non o sei. Pero aí está, non? Este é o interesante do Evangelio das Rocas, xa os digo, é o que chamou a atención de Lacarrière, o de ter lido sobre a pega cando el tiña escoitado tanto sobre as pegas de súa nai Xoá. Pero aquí hai algo. Bueno, pois, o tres pés, as orellas, e, por certo, o como saber o sexo dun bebé cando a muller está encinta. Obviamente daquela non había ecografías e as maneiras que había de adiviñar o sexo do bebé eran moi recambolescas. Pero unha das máis coñecidas, unha que de feito lle dixeron a miña nai, é que se sentes o feto na dereita,
será varón e se o sentes na esquerda será muller. Vale, a mí sentíame na esquerda. Ela sempre dixo que aquela muller bella e sabia que lle dixo iso acertáralle totalmente. E tamén creo que hai unha dica sobre se a muller se ve moi guapa vai ser neno e se ve un pouco fea vai ser muller. Aunque eu creo que agora teño escoitado do revés. Non sei, iso xa non teño maneira de comprobalo. As miñas fontes orais non, xa non lles podo preguntar. Bueno, pois son dicas así, non? Xa vedes por donde vou. Non teño por aquí apuntadas as máis rocambolescas porque non tiña maneira, pero por exemplo, unha cousa que tamén chegou a nós, de feito isto escoitei yo a Mandianes unha vez no luar. Era moi nova, non estudiara eu aínda na universidade, entón sempre me quedei con iso, non sei por qué. Si en honor de San Lorenzo un evita tirar os ovos ao lume despois de comelos, non terá nunca mal de dentes. Eu o que lle escoitara a Mandianes é que está mal tirar as cáscaras dos ovos ao lume porque San Lorenzo dice que foi sabes que foi martirizado á parrilla e que ardeu sobre cáscaras de ovo. Cosas dos martirizadores. Entonces, vale. Pero aquí o curioso é que é algo moi concreto. Se en honor de San Lorenzo non tiras iso ao lume, non terás mal de dentes. Que é bastante máis concreto co xenérico de está mal tirar os ovos ao lume porque San Lorenzo tal. No, aquí é para honrar a San Lorenzo. Que parece o mesmo, pero non o é o mesmo. E, por exemplo, a última etiquetiña que teña por aquí. Vale. Si, a última nota que teño por aquí é algo do que vos tiña que falar, porque, claro, estas mulleres de onde tomaron a súa sabiduría? Ben, hai unha parte destes evanxeos que xa vos dixen é unha herencia antiga e oral, así se di, antiga e oral, nunca posta por escrito ata agora, que parte do coñecemento de Zoroastro. Que Zoroastro ensina a súa muller e da súa muller hermafrodita pasa todo este coñecemento, non? Ata os nosos días. Pero resulta que hai algunhas mulleres que sí estudaron, que non viviron todo o tempo aí nesa aldea do norte na que están reunidas agora fiando, senón que, por exemplo, unha delas, esta, Abonde de Four, se non sabes por que remarco de Abonde, é que non vistes bastantes vídeos meus. Bueno, Abonde de Four, ela tiña unha parte das 7 artes na súa memoria, porque ela estudiou a París durante 7 anos no colexio de Glatigny. E ela tiña moitísima e profunda ciencia. De Glatigny hai aquí unha nota, a verdade que eu lina e non lembro así moi ben que di, así que... Vale, non existía a París ningún colexio de Glatigny, pero sí un barrio de Glatigny dans l'île, na illa da cidade, que era precisamente unha rúa con prostíbulos. Vedes o ton irónico. Ten moita sabiduría, porque pasou moito tempo, 7 anos en París, coñecía as 7 artes, decir, aritmética, gramática, todo isto, porque estudiou no colexio de Glatigny. Pero Glatigny é o barrio da prostitución,
todo, tamén podemos imaginar que o contacto cos clientes e o estar en plena Ile-de-France lle aportou unha serie de saberes e coñecementos que non iba a ter se non estivera ali durante 7 anos. Tamén se pode ler así. Por iso digo que hai ironía, pero tamén hai suavidade, que non se xulga, simplemente se conta. Contase que esta muller estivo ali e pista, xa está, estivo e aprendeu e tiña certo coñecemento destas 7 artes. Que máis se pode dicir? Bueno, pois nada, pois esta señora pois fai o seu evanxeo, non? E continúa. Despois hai por aquí outra señora que é Sibylle de Mar, Sibila dos Mares, que ela era gorda e grande, gentil femme, como gentilhome, é dicir, muller honorable, a causa dos seus orígenes vaudois, valdenses, dos que ela sempre presumía. Eses orixes valdenses dabanlle un coñecemento que as outras non tiñan. Lembrade que as primeiras perseguidas por delito herético ou de feiticería foron as valdenses, e de feito o delito de bauderie chamouse tamén o de sorcellerie. Están mesturados, non? Hai un tempo no que están mesturados ou nos que se poden tomar por sinónimos nestes séculos. Polo tanto, é interesante que se refiran a unha valdense como unha muller sabia e que ten uns coñecementos que outras non teñen, e que ademais ela presuma e alardea diso entre as súas conxéneres. Non vos chama a atención un texto en pleno século XV no que se di isto? Ben, continúo. Bueno, vedes, aquí esta é precisamente a que conta que o sexo dos fillos se pode saber segundo o lado que se sintan no ventre. Por exemplo, tamén que para ter fortuna nos negocios hai que poñer a camisa do revés. E vos sabedes que hoxe en día, cando poñedes unha prenda do revés, sempre che din vas ter un regalo. Que ter un regalo é unha idea de ter fortuna tamén, non? Así que vedes como este coñecemento popular, non? Estas dicas populares se transmitiron durante tanto tempo e perviviron gracias a que estas señoras decidiron poñer estes evanxeos por escrito. E outra, por exemplo, que tamén ides escoitar por aí, que tamén é unha imaxe simbólica potente, que seguro que hai nalgún texto medieval tamén, que eu non coñezo, pero a idea de que se un home a cabalo se atopa a unha muller fiando no camiño, terá un mal camiño. A muller fiadora nun camiño dá mal agoiro. En certa maneira, estes malos agoiros de atoparse unha muller facendo non sei que, en certa maneira eu creo que tamén unha protección feminina, é dicir, a crenza de que hai que afastarse delas evita que o perigo se che aproxime. Entendedes por onde vou, non? Non creo que surtira moito efecto. Pero sí que é verdade, por exemplo, que no Perceval, cada vez que aparece unha muller á beira do camiño, este fiando, este facendo calquera outra cousa, ti sabes que se vai a liar. Pero non é precisamente por unha idea de que elas sempre traian mala cousa, vale? É que o aventureiro no seu camiño, cando se atopa algo extraordinario ou algo fora do tal, pois xa sabes que vai haber problemas. Tamén acontece cando se aparecen outros homes,
O sea, este era un chiste meu co Perceval, nada máis. Non o poñades nun exame que non ides pasar o exame. Bueno, bueno, sí, outra cousa, as mulleres non poden darlle a espada nin as rendas do cabalo ao seu marido cando van a montar a cabalo, vale? Cando se van nunha viaxe, porque se lle dan a espada e ela colle das mans da súa muller, esa espada non se desenvainará. Razóns de por que a crenza? Ni idea. Simplemente é así. E iso creo que sí que hai nalgúna novela que iso está reflexado. Pode ser? Non sei. Non sei. Agora non. É que mentras o lía hai tantas cousas que me soan, non sei se de ver ou escoitar ou de que en algunha peli se faga algunha referencia porque coñecen o texto, entonces o que sexa, sabes? É algo que como se dixeras, este coñecemento eu tiño e estas cousas, todas estas cousas soanme. En fin. Bueno, por suposto, alusións a cando ao poder das ervas de San Xoán. Bastantes alusións, bueno, igual son 3. A certas ervas que se deben coller en San Xoán. Por exemplo, se esta... Como é? Se unha muller quere que o seu marido ou o seu amigo a queira moito máis, ela debe, despois de que sexa a hora nona, meter na suela dereita unha folla de nogal collida na noite de San Xoán, e o home ou o amigo amará sen falta maravillosamente. E bueno, tamén temos unha última, non sei se é a última, non é a última, é a penúltima, que se chama Gomberge la Fée, é dicir, a fada. E si a última é unha das máis interesantes porque chamase, como se chama? Berthe de Corne. Pero interesante de Berthe de Corne é que é filla de Regnault de Corne, home sabio que no seu tempo estudiou a Toledo a gramática e a xeomancia. Despois estivo a Montpellier, donde ele estudiou medicina, e despois viviu toda a súa vida gracias a esta arte, na que el instruiu a súa filla Dama Berthe. Toledo era coñecido pola escola de traductores, pero Toledo tamén era unha cidade na que se reunían os bruxos, na que se estudiaba, digamos que maxia. As bruxas van a Toledo, os magos estudan en Toledo, a escola de Harry Potter en España tería que estar en Toledo, vale, para que me entendades. Toledo é o centro neurálxico dos estudos de maxia e da orixe do coñecemento máxico en España, pero é pola influencia, é pola importancia que tivo Toledo, non, coa establecemento da escola de traductores, o ambiente cultural, e efectivamente era un lugar onde a xente iba a estudiar e a coñecer as artes, as non ocultas e tamén as ocultas, que daquel tempo non estaban tan diferenciados, non? Así que imagino que sería o típico de pasei unha vez por Toledo e aprendín non sei que, e despois volvías contando e non ao teu país. Pois a mellor como a señora anterior da que falamos, que estivo en París e aprendeu cousas aínda que non fora na universidade, vale? Unha cousa así. Esa é a idea de Toledo. E de feito, creo que Montpellier tamén ten algo de vínculo con iso, tamén era un centro de estudos importantes. Pero para que vexades, el ensinoulle a súa filla
E creo que isto tamén podemos tomalo como que eu sempre o digo, sempre o defenderei. Non é que as mulleres se lles negara a educación, senón que tiñan outra educación. E a veces había familias nas que efectivamente sí que se educaba ás fillas, incluso se educaba nas artes. Todas, as que se exerceran na familia. Hai que imaginar, por exemplo, está unha exemplo que eu vexo moi claramente son os talleres de Flandes e os talleres holandeses. Sábese que había mulleres pintando, sabemos que, bueno, Clara Peters, por exemplo, que é gran miniaturista, pero sabemos que había outras mulleres pintando, porque nos talleres de pintor, que son empresas familiares, pois ao mellor a muller non é a que pinta, pero ao mellor sí que é a que prepara os pigmentos, non? Pois unha filla de médico, pois probablemente carrexaríalle as ferramentas cando iban a ver pacientes e probablemente algo tamén aprendeu porque sería útil, non? Ensinarlle para que lle botaran a man. E tamén poder atender a máis pacientes a vez na familia, hai que pensalo así. Entonces, sí que é verdade que hai leis que excluen as mulleres de todo iso, pero é algo moi... depende moito do momento e do lugar, e hai que miralo moito con lupa. Non é tanto como que todo o tempo todas as mulleres en todas as épocas vivían na constante inopia. Vale, non era así, non era tanto así. E de feito as mulleres de boa familia, por exemplo, no século XIX, principios do XX, recibían educación, pero era unha educación diferente a dos homens. Iso sí que é verdade, tamén apartadas da universidade, todo o que sexa. Despois estoume a liar, pero despois sabedes esta cousa moi interesante da Universidade Flotante de Varsovia. Entón, a educación feminina é fascinante, que todo o mundo, así en xeral, falase moi despectivamente diso, como que nos tiñan na oscura inopia, e non é así, que claro que tiñamos educación, outro tipo de educación, outra maneira de prepararnos para a vida. Claro, non toda a educación é só aprender ciencias, isto tamén hai que telo claro. E tampouco todos os varóns de todos os estratos sociais teñan acceso á educación. Entón, hai que mirar sempre iso con lupa. Pero xa vedes, mulleres sabias, mulleres que viron o mundo, mulleres que son fillas de médico e que seu pai lles ensiñou, de médico que pasou por Toledo, señora que isto xa para rematar, non? Señora que se di valdense, se enorgullece, só raro, non? Para o século XV. E efectivamente, ao chegar ao final do texto podes dicir, bueno, pois estas mulleres que tan sabias se din, pois tan sabias non son. Tan sabias non son, porque están incurrindo en erros bastante erros. Pero claro, aquí hai unha conclusión. E di, vostedes, señores e damas, que lides, que ledes ou lístedes este pequeno tratado, colledeo como un pasatempo de ocio. Eu prégovos e dígovos que en ningún destes capítulos hai froito ou sustancia de verdade, nin de boa introducción. Pero tomade isto, que está aquí dito e escrito, para demostrar a fragilidade daquelas que así parlotean seguido, cando elas se atopan xuntas. E ademais, e aínda vos digo máis, que chegará un momento no que el espera que o seu saber aumente. No, que el espera que outro vendrá e que aumentará este compendio.
É dicir, que a intención de quen escribiu isto era demostrar que estas mulleres que saben xeomancia, que se din valdenses e que coñecen segredos e artes, en realidade son fráxiles, que non teñen tanto coñecemento, que se reúnen xuntas e esbardallan e despois van esbardallar, a palabra que utilizan é bavarden, é dicir, que parlotean. E despois destas reunións saen ideas rocambolescas que se repiten e se repiten. E agora podemos pensar, ves? É un tratado que se escribiu para rirse delas, para rirse das pobres mulleres que non teñen máis educación, das pobres mulleres de campo que están fiando todo o día non, porque se reúnen polas noites. Non falei diso, pero creo que retrata ben tamén esta parte do ciclo da lá ou dos fíos, porque non sei exactamente que é o que están a fiar, pero do ciclo dos fíos, non? Do ciclo do téxtil. Das mulleres reunidas no inverno, aquí dice, entre Nadal e Coresma. É o momento no que se reúnen nas casas e falan, e parlotean, non? E transmiten estes saberes dunhas a outras. E polo tanto, o autor di que quede reflectido a súa fragilidade. Claro, podemos decir, bueno, pois é outro tratado máis feito para rirse e para vilipendiar o sexo feminino. Pero eu sigo dicindo que eu teño certa sensación de que hai algo de compaixón aí, porque estas referencias á Maxia, esta referencia á Valdense e esta referencia a fillo de médico estudiado en Toledo e tal, en pleno século XV, o que nos ven a decir realmente é que estamos a perseguir a xente que non é unha fanática seguidora de Satán, que non é unha persoa perigosa para a sociedade como a peor dos criminais e que mereza ser torturada e xulgada e vilipendiada e queimada, senón que simplemente son pobres ignorantes que se creen ter algún saber, que queren decirse que teñen algún saber. A mí paréceme que lendo ou intentando entender este texto nese contexto cambia totalmente a maneira de velo. Creo, igual me estou colando moito, pero é a idea que a mí me transmitiu todo o tempo e que veo a confirmarse ao final. Pero eu non son unha señora do século XV, non o poido saber. E por moito que me estudie o século XV, pois tampouco vou chegar a saber nunca. Así que só me poido quedar con isto que di o meu corazón e facerlle caso a Kierkegaard, que era outro señor do século XIX, que ni puta idea do século XV, pero que el decía que hai que seguir sempre as cousas do corazón. E así é como un nunca se equivoca. Pois xa está. Ai, Dios mío, vanme suspender filosofía con retroactividade pola chorrada que acabo de decir. Non me fagades caso. En canto a isto, sí. Se tedes oportunidade de lelo, lédeo, porque vos vai fascinar, de feito, encontrarvos con que hai este tipo de sabiduría popular, de coñecemento popular que chegou ata nós. Como chegou? Non o sei.
Pero é moi fascinante nese sentido. E despois é interesante velo nese contexto do século XV, en ese contexto da persecución do herético. E como o podemos entender aí e escribilo aí, con ese comentario do autor. O que quero é demostrar a fragilidade destas persoas, para que vexamos que dentro dunha mesma época, cando a estudiamos, claro, non sempre poñemos o foco, pois, neste caso, na barbarie das persecucións, non? E na tolemia dos propios inquisidores, que parecen tamén afectados polos vapores de certas emulsións, non o sei. E moi poucas veces poñemos o foco nas persoas que eran detractoras e nas persoas que eran defensoras das víctimas de persecución. Defensoras, entendedeme, non defensoras de sair por aí con pancarta en plan activismo, pero que sí que levantaron a pluma e dixeron, bueno, a ver, tampouco hai que pasarse. Igual non estamos ante adoradores luciferinos que queren traer o reino das tebras e do caos ao mundo, igual só estamos ante persoas que son supersticiosas, que tiveron un acceso a un coñecemento limitado, sesgado e corrupto, ademais. Corrupto quero decir que non tiveron oportunidade de ler fontes orixinais ou de escoitar de escoitar leccións directas de persoas de ciencia ou de persoas adicadas á ciencia, e igual estamos igual se nos está indo un pouco das mans. Eu non sei, teño a sensación de que algo neste texto ten esa intención, pero non foi recibido así. O sea, é un claro exemplo de que este texto non se recibiu así. O sea que podemos decir tamén que se naquel momento non se entendeu así e en tempos posteriores non se entendeu así, falla ou a comunicación ou falla a miña interpretación. Por iso vos invito a que me deixedes en comentarios cal é a vosa interpretación. Probablemente alguén que me este a ver saiba moito máis sobre este texto. Eu simplemente aproximeime a el. Sabedes que a min gustame eu vou ao tolo, collo o texto e metome a el directamente, porque sinto que así non vou predisposta a pensar unha cousa ou outra. Entón, agora, cando eu necesitaría traballalo, meterme máis en contexto, investigar máis a súa historia, digamos que esta é a primeira aproximación a unha lectura directa que eu fixen, é unha interpretación que co meu coñecemento limitado poido facer, non? Así que, de novo, invítovos, podedes comentar, podedes levarme a contraria a todo o que queirades, podedes puntualizar, e igual, non sei, igual facedes que me arrepinto deste vídeo e acabe borrando, ou non, ou vaitis saber. E nada, sinto moito por darvos a chapa durante unha hora, non era a miña intención. E de sempre as fontes orixinais, non vos fiedes o que vos conten outros, vémonos no seguinte vídeo.